Buenas, Emilio. Cuando me valida, empezamos con la Bueno, ¿en qué Hola. lugar cambia tu visión de partido a nivel general? Pues, sinceramente, desde dentro creo que lle podíamos facer daño con dúas ou tres cousas bastante sinxelas e creo que para min dentro do resultado que ao final valóralo con un menos indo perdendo bueno, pódese dar como eu valoro como un resultado menos malo, non? Creo que hoxe tiñamos que haber ganado tiñamos mimbres para elo, pero bueno, creo que tamén nos están condenando errores así un pouco raros, penaltis, bueno, cousas que bueno, que ao final pasan nesto do fútbol, pero bueno, creo que temos que mellorar en todo e en cometer os mínimos erros posibles. Momento faltou efectividade porque rematades con 11 disparos a portería por somente un por dentro a Unión Deportiva sobre todo na primeira mitad de mano. Sí, por eso te digo que teño a sensación de que deixamos escapar dous puntos, non? Porque, bueno, creo que Apia tuvo dúas ou tres tamén de meterse para dentro, un pau, algunha do Puma, algunha miña tamén, bueno, acercamentos que creo que en outros partidos con menos facemos máis dano, pero bueno, hai que asumir que non sempre se vai a ter esa efectividade, bueno, por sorte podemos empatar, bueno, un punto que queiras ou non, tamén hai que valorarlo positivamente porque, bueno, se chegamos a non sumar, collíannos, golaverás empatado, bueno, ese tipo de cosas tamén ahora, hoxe en día, hai que miralas porque vai estar todo moi igualado e, bueno, metemos un punto máis abaixo que tamén é importante. Emilio, tercera. Bueno, dentro da igualdade que hai na categoría, man, vades ao Almería, visitar Almería, que entre os candidatos ten como objetivo o ascenso directo, chega despois de dúas derrotas, o aplazado diante do Leganés e a León. Sí, bueno, que tipo de partido podes prever ali, tendo en conta como xoga o conxunto andaluz? Bueno, sabemos que vai ser un partido complicado, un dos mellores equipos da categoría, pero bueno, tamén creo que ante bons rivales estamos facendo grandes partidos, tanto na casa como fora, e bueno, un rival que nos vai a someter, que temos que estar co bloque moi xunto, e bueno, e aproveitar a nosa ocasión, non? Está claro que ao mellor non vamos a ter tantas como hoxe, pero bueno, teremos as nosas opcións, aproveitar todo o que teñamos, porque ese tipo de partidos vai ser complicado, pero bueno, creo que podemos sacar cousas alí. Muy bien, muchas gracias. Listo.